A Parroquia Ribeirense de Oleiros presenta as súas festas con actividades para todos os públicos. Música, gastronomía e deporte serán os protagonistas esta fin de semana. San Martiño de Oleiros celebra as súas festas cun cartel cheo de actividades para todos os públicos e idades. Comezarán maña benres coa xornada festiva dedicada a San Roque e San Antonio e contarán con actuacións do grupo de gaistas Os Pequenos do Barbanza, o trío Arena Musical e dous DJs. O sábado, na honra da Virxe do Carme, repetirán os gaiteiros e verá torneo 50 aniversario no campo da Trinidade, ademais dunha ruta cabalar. O último día, a domingo, os eventos máis destacados serán a festa da empanada, o partido dos solteiros contra casados e a festa infantil. Dende o Concello eloxian a gran labor da Comisión de Festas de Oleiros, asegurando que sen o seu traballo nada disto sería posible. Non sería posible que nesta parroquia se levaran a cabo estas festas, a súa implicación, como acabo de decir, é moi importante e permite que o Concello de Ribeira e todos os veciños de Oleiros podan disfrutar destas festas, polo tanto, o primeiro de todo é agradecerlle sexto. Hai un cartel que está pensado para todas as idades, eh, de orquestas, eh, haberá para os nenos alguna que outra cousa, polo tanto, o invitamos a todos os veciños a que acudan a Oleiros e disfruten destas festas que van a ter lugar durante este fin de semana. Os tres días de festa están marcados pola intensa actividade musical. Grupos, gaiteiros e DJs pasarán por oleiros para ofrecer as mellores actuacións aos seus asistentes. O viernes temos eh, un trío arena máis un disco móvil con DJ Manu X. O sábado temos o torneo 50 aniversario no campo da Trinidade. Coa, e despois a noite a actuación da Orquesta Máster e a Plane Disco Móvil con Mateo Velleira. O domingo temos a festa de empanada como xa é tradición e a festa infantil con hinchables para todos os rapaces.